Pregúntase ás veces pola diferenza entre alcanzar e acadar ou tamén polo significado concreto que ten acadar para non entrar en confusións. A resposta non é doada, porque realmente alcanzar e acadar comparten un gran número de significados. Iso fai que sempre que utilizamos acadar podamos utilizar alcanzar, pero non ao contrario. Dice, por exemplo, que como non chego para coller algo que está moi alto, podo tanto decir que non o podo alcanzar como que non o podo acadar. En cambio, con outros significados, como por exemplo, se os cartos non me chegan, podo dicir, o diñeiro que levaba na carteira non me alcanzaba para pagar o billete, pero nese caso non podería decir acadar. Creo que para evitar confusións e andar seguros convén fixarse máis no significado de acadar, que é o que é máis restringido. Acadar úsase cando temos que esforzarnos por chegar a algo, cando temos que movernos para conseguir coller ou alcanzar unha cousa. E iso tanto se nós temos que subirnos, por exemplo, a unha escala ou unha cadeira para poder coller algo que está alto, como cando temos que amañarnos para conseguir recoller polo aire algo que se nos lanza. Di unha cántiga popular: santo que estás no canizo, bota as castañas abaixo, como non teño mandil, acádochas no refaixo.